chamámonos como proxecto Maldicer, el é Fucha, eu Ferbi e el de Gallao. Eu empecé xunto con el, a primeira banda que tivemos fará 20 e pico anos ou por aí, que se chamaba Bicharada, e fomos conseguindo as cousas como podemos. El comprei a guitarra, que son un ano máis vello, e funme antes a estudiar fora, entonces merquei a guitarra e a miña batería prestoume un colega de Viana, que estaba feita a pó e tal, pero fomos arrancando así. Eu estuve en Bicharada con el, e despois toquei en Contrascordas, que é unha banda de hardcore de Ourense. Despois intentamos montar outro proxecto na Agudiña que se chamaba Desorde, que estábamos nos dous, pero non saiu adiante. Foi cando nos juntamos con Fer e foi o flechazo. Eu tocara antes en 16 balas, previamente nun grupo máis pequeno, que eran casi os mesmos integrantes, se chamaba Fallo Técnico, e logo, pois, xunteime con estes dous. A primeira vez que tocamos xuntos foi xa en Maldicer, no grupo este que temos agora. E vamos a primeira vez que íbamos a tocar xusto foi o 14 de marzo, que empezou o toque de queda, tuvermos que aplazar concerto que nunca se volveu a celebrar porque sempre hubo algún problema, pero bueno. E depois xa tivemos que esperar pois case outro ano, desde que pasou eso, porque entre que deixamos de ensayar, uns estuvemos pechados en casa nun sitio, outros noutro e tal, e houve un baixón aí na banda, pois o mellor de medio ano ou así. Pero bueno, en cuanto podemos arrancamos outra vez. Rúas vareiras, casas pechadas, fría pedra, agora pastoras arañas. Si, o nome tiñamos varias opcións que molábanos, pero non nos convencían moito. Ao final decidimos por Maldicer, porque maldicer en galego quere dicir falar mal, dicir verdades incómodas, palabras incómodas que poden molestar a xente e tal, e vimos que era algo que pegaba co que estamos facendo, porque casi todas as letras son políticas ou de queixa sociais, sabes, e tal. Entonces, bueno, sacamos o nome por o das cantigas estas que había medievais en galego de Maldicer. Xa estaba collido entón. Claro, pero bueno, nada, foi eso, tamén por darlle un pouco de voz a palabras en galego. Naqueles tempos xa só queda un oxano eco do cantar dos carros, do arrisar dos nenos que obrigados pola fame deixaron os seus fogares para buscar a vida, buscar a noutra parte. O que nos vimos xa dende fai tempo, aparte coñecémonos dende fai moitos anos, Sí. e creo que vimos uns nos outros pois bastante ganas. Parece que non, pero ás veces tens que deixar de facer outras cousas. Ao final conleva un compromiso e se non hai ganas o compromiso non se cumpre. A realidade que levamos vivindo moitos anos, co temos falado, vémolo no día a día sempre, no que pasa nos povos, como se está despoboando o rural, e quizáis a ver a exposición de Brais Lorenza de Habitar o Baleiro foi como, vale, pois el se os puxo aquí canar fotos, pois vamos facer a súa canción tamén comigo. Sí, é unha canción que pode valer desde fai 80 anos ata agora e seguirá pasando, porque as administracións non fan moito por arreglalo. Inda hoxe en día estamos co de a estación da Agudiña que a queren pechar e tal. Pois sí, a canción é unha canción que é atemporal casi, que se pode dicir, que se pode usar en Galiza, por desgracia, pois en calquer momento, desde vai un montón de tempo. Un poquinho o tema do punk rock de pueblo californiano que levamos, non sei, pois un pouco co tema do galego e un pouco de loita pola cultura tamén e tal. Creo que, bueno, seguramente haxa máis bandas cos mesmos principios, pero Menor facémolo por de colegueo, ir a pasalo ben, non temos pretensións económicas, non pedimos grandes cousas. O mellor de todo cando nos veñen a acompañar os colegas, que te sintes que estás máis cheo, sempre saen mellor os concertos. Pasalo ben, sobre todo, non... Imagínome que se A merenda, tamén dimos. que se dentro de 15 anos seguimos tocando, que seguramente sexa por
sexa por o mesmo. Xa non arden as lareiras, nin se ven os camiños. O monte entra nas leiras, e o ferro se nos fouciños que doutora se ergueron e loitaron con valía polos que padeceron a miseria toda a vida. Pois eu nacín aquí, xusto esta foi a primeira casa na que vivín. Estuve aquí vivindo de seguido na Budiña aos 16 anos, que me fun a facer bacharelato pa Ourense. Non me importaría pasar aquí a miña vida, pero, bueno, por temas de conciliación e de traballo, pois ás veces hai que sair fora e buscar o mellor fora o que non hai aquí. Como banda podes facer cousas en calquer sitio. Ao fin e ao cabo, incluso podes, co tema das redes sociais, pois te dar a conocer a calquer sitio, e ao final unha banda, por moi grande que sea, sempre ten que mover. Tú podes ter unha banda na cidade máis grande do mundo que se non tocar fora, ao fin e ao cabo non. Entonces, pois, non é unha limitación para nada o de ter a banda. Eu penso que aquí, se vivíramos os tres aquí, que, bueno, vivimos os dous en Ourense, que está bastante preto, se vivíramos os tres aquí, teríamos máis doado que casi que en calquera cidade, o tema casi de atopar o mellor onde ensaiar, calquera casa bella, algo que che poñen co mellor no centro de Madrid, que no igual un vivía a 1 hora en metro do outro ou tal, prácticamente podes facer o que queiras. Non cairán no esquecemento o sangue e a suor derramadas naquel tempo, vontades de pedra e lombos de aceiro, vidas soterradas en povos mareiros. Non cairán no esquecemento o sangue e a suor derramadas naquel tempo, vontades de pedra e lombos de aceiro, vidas soterradas en povos mareiros. Está claro que axuda a estar cerca das cidades. Non é o mesmo facer unha cousa no centro de Galiza que facela aquí, que case é a parte máis lonxe de calquer sitio. Facer o que a ti che mola, non facer pa que veña a disfrutar o xente que non é daqui. Se non disfrutas tú, de que vale que veña a disfrutar un da Coruña, un festival a Budiña, non ten sentido. Aquí non porque non se dan ahora mesmo as circunstancias, pero, bueno, en Ourense montamos concertos a miúdo. Temos un colectivo que se chama Bella Escola, ele máis eu, máis uns rapaces de Ourense. E si, intentamos facer cousas que nos gustan, que a mesma filosofía do del norte, pero, bueno, xa tema en salas, pequeno, moi underground, como se diría. Pero sí, eu penso que vamos a ter 70 anos e vamos a seguir enredando porque nos gustou sempre. Eu penso que realmente aquí na Budiña, nós desde os 17 anos ou así, sempre houve algunha bandiña, ou nós, ou colegas que andan por aí, ou, claro, caxatazo, estacazo no canizo, 16 balas, pero realmente aquí, pois deuse máis desto, deuse máis do noso rollo que... Sí, en cada sitio hai unhas raíces diferentes, entonces as nosas raíces son estas e